Moi bo día a todos e a todas. Vamos a dar comenzo a esta sesión ordinaria do 27 de setembro co primeiro punto do orde do día, que é a aprobación do borrador da acta da anterior sesión extraordinaria do 13 de setembro. Non sei se hai algunha obxección por parte de algún grupo. Non habendo, procedemos á votación. Votos a favor da aprobación do borrador da acta da anterior sesión extraordinaria do 13 de setembro. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 2 do orde do día. Aprobación da segunda prórroga do acordo marco que regula as obras de cunetas de seguridade na rede viaria da Deputación. Ten a voz ou a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Bos días, presidente, compañeiros e compañeiras. Neste punto traemos a prórroga do acordo marco das obras de cunetas de seguridade na rede viaria da Deputación. O Pleno da Diputación, na sesión ordinaria que tivo lugar o día 30 de setembro do ano 22, acordou adxudicar o procedimento aberto convocado para a conclusión dun acordo marco para regular todas as obras de cunetas de seguridade na rede viaria da Diputación de Pontevedra, de acordo co seguinte detalle. Na zona norte, lote 1, a empresa Explotaciones Gallegas. Lote 2, zona centro, a empresa Explotaciones Gallegas. Lote 3, zona sur, a empresa Explotaciones Gallegas. O mesmo órgano acordou o 15 de setembro de 2023 aprobar a primeira prórroga por un período dun ano. O Pleno, de conformidade co dictamen da Comisión Informativa, acorda aprobar a segunda prórroga por un ano do acordo marco de cunetas de seguridade na rede viaria da Deputación de Pontevedra de acordo co detalle de adxudicación seguinte. Zona 1, lote 1, Explotaciones Gallegas. Zona centro, lote 2, UTE, Narón, Audeca. Zona sur, lote 3, Construcciones Fechi, e autorizar un gasto por importe global de 1,99 millóns de euros, IVA incluído, de acordo ao seguinte detalle. Lote 1, 665.125 euros, lote 2, 738.228 euros, lote 3, 595.975 euros. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Provincial do PSOE o deputado don Gregorio Agís. Desculpa un segundo, espera, que aquí a tecnoloxía... Gregorio, ahora sí. Hola, bos días, moitas gracias, presidente. Simplemente vamos a votar a favor, que, como se ten dito, un contrato que devendo o mandato anterior, que, o señor Cubela leu perfectamente cal era o reparto zonal deste proxecto e nada máis, é dicir, é un desos proxectos que falábamos no último pleno que herdaron vostedes e que asumen porque entenden que é o modelo correcto. En calquer caso, se plantexa unha prórroga, entendemos que é necesario pola dificultade do contrato establecer uns plazos a maiores, pero en calquer caso creemos que é un sistema que debería ampliarse, que debería continuarse con él, porque dá solución a moitos dos problemas que temos na rede provincial, especialmente naquelas de pequena entidade que pasan por núcleos de población donde que polo seu ancho de plataforma é imposible habilitar senda. Moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos entón á votación do segundo punto de orde do día, que é a aprobación da segunda prórroga do acordo marco que regula as obras de cunetas de seguridade na rede viaria da Deputación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto de orde do día, que é a adquisición directa e onerosa pola Xunta de Galicia e Deputación de Pontevedra dun inmoble no Concello de Vigo coñecido como Teatro Cine Fraga. Ten a palabra a vicepresidenta Luisa Sánchez. Buenos días, presidente. Buenos días a todas y a todos. Con fecha 19 de julio del año 24 se firmó acuerdo entre Xunta de Galicia y Diputación Provincial de Pontevedra y Abanca para la adquisición de un inmueble en el Ayuntamiento de Vigo conocido como Teatro Cine Fraga. En dicho acuerdo, Abanca se compromete a vender y la Xunta y la Diputación de Pontevedra a adquirir con unas cuotas de participación del 51 y del 49% respectivamente, el edificio por importe de 9,3 millones. El interés de la Diputación por la adquisición del Cine Fraga de Vigo se centra fundamentalmente en su potencial como espacio clave para el desarrollo de las políticas culturales y en su relevancia como edificio emblemático en el contexto histórico y cultural de la ciudad.
La justificación e interés de la compra conjunta por parte de la Diputación y de la Xunta responde a varios factores que están alineados con los objetivos estratégicos de ambas instituciones en materia de desarrollo cultural, económico y social. Esta colaboración interadministrativa busca aprovechar las sinergias para optimizar los recursos, maximizar el impacto positivo del proyecto. El Pleno, de conformidad con el dictamen favorable de la Comisión Informativa de Transparencia, Régimen Interno y Hacienda, acuerda, primero, autorizar el gasto por importe máximo de 4,56 millones con cargo al vigente presupuesto provincial. Segundo, aprobar el pliego de cláusulas económico-administrativas particulares que regirán dicha contratación. Tercero, adquirir conjuntamente con la Xunta de Galicia el inmueble conocido como Teatro Cine Fraga mediante adquisición directa y onerosa a banca por el precio y valores ofertados. Cuarto, por parte de la Diputación, la adquisición del inmueble en el porcentaje del 49% queda condicionado al acuerdo que, en su caso, adopte la Xunta de Galicia para la adquisición del inmueble en el porcentaje del 51%. Una vez formalizada la adquisición, dar de alta el inmueble en el Inventario General de Bienes y Derechos provincial en el epígrafe correspondiente. Con esta operación, la Diputación vuelve a abrir el Cine Fraga a la ciudad y cumple con su palabra de apostar por Vigo y por los vigueses. Moitas grazas, Luisa. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Ben, creo que xo dixemos cando foi a modificación de crédito, creo que con este acordo, con esta decisión, pois saltan polos aires toda unha traxectoria desta Diputación nos últimos anos, e non só cos dous últimos mandatos que o Goberno non era do Partido Popular, con consecuencias absolutamente impredicibles, non? E que creo que van en contra de todo o que debería ser esta Diputación. En primeiro lugar, creo que o anuncio fixo en campaña electoral o candidato a presidente da Xunta. O sea, que a Diputación sométese absolutamente aos designios da Xunta e sin ter unha política propia ou xa ten sometida ao da Xunta, que é peor. En segundo lugar, adquírese ou tomase esta decisión en contra do goberno local de Vigo, cousa que había moitos anos, moitísimos anos, había que facer, desde logo, non atisbo a acordarme de ningún que se teña feito algo parecido. Entón, a Diputación como cabalo de Troia contra ou paralelamente ou facendo de competencia aos concellos, en este caso, o Concello de Vigo. Cousa que, repito, hai moitísimos anos que non sucedía. Sucedera en Vigo con algunha cousa tamén xa hai anos, e, ademais, con resultados bastante tristes. E, en terceiro lugar, pois, se abre unha espita que non sei onde vai rematar, porque a argumentación que se utiliza, a política, non sei que, pois mañán aparece, non sei, o pazo de non sei onde, pois en Vilagarcía, en Redondela, en Marín, en Cangas, ou que sexa, e por que non a Diputación, por que non se fai tamén cargo deso, e despois do sostimento, digamos, en contraprogramación ou co Concello de turno, facendo esa Diputación que debería ir centrándose no que ten que centrarse, que colaborar cos concellos e axudar aos concellos en todos os aspectos, económico, pero tamén técnico e de funcionamento, pois nunha estrutura paralela que creo que non ten ningún sentido, absolutamente ningún sentido. Por estes motivos, podíamos falar de máis cousas, pois vamos a votar en contra, non? Ben, o outro día xa escoitamos neste pleno que houve outras dependencias que a Diputación se fixo con elas misturando churras con merinas. Claro que sí, fíxose con dependencias do Oral, que é unha dependencia, é un servicio de Diputación, e se necesita prestar o servicio, faise con esas dependencias,
fíxose con Santa Clara para ampliar o museo, pero o museo da Diputación é un servicio que non se discute que ten que seguir prestando, e que necesitaba máis metros, etc. Pero isto é outra cousa. Isto é outra cousa e abres unha espita que, francamente, se mañán petan aquí á porta, pois, algún alcalde ou alcaldesa, algún delegado territorial da Xunta, ou que sea, que di, mira, vamos a comprar o pazo de non sei que, porque ali fai falta, vamos a non sei que, pois non sei con que razón non se iba a facer. Francamente, creo que romper dunha maneira moi violenta uns criterios que expliquei antes polo que vamos a votar en contra. Moitas grazas. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias, voceira do Grupo Socialista. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. A verdade é que hoxe vimos aquí a este pleno con este punto da orde do día no que claramente o único que se pretende por parte da Deputación de Pontevedra e da Xunta de Galicia é de regalarlles nada máis e nada menos que 9,5 millóns de euros de cartos de todas as pontevedresas e pontevedreses, dos galegos e das galegas, das viguesas e dos vigueses a un banco privado. Iso é o único que persiguen vostedes, regalarlles 9,5 millóns de euros a un banco privado que, por certo, xa foi rescatado cos nosos impostos de forma e de xeito millonario. Millonario. É un auténtico escándalo o máis puro estilo Partido Popular. Regalarlle cartos dos impostos da cidadanía a un banco privado. Eu non sei, de verdad, como non lles cae a cara de vergonza. Fronte a isto, que é o que exixe, o que pide, o que leva demandando o Goberno de Vigo, da cidade de Vigo, por certo, como xa llo dixo o señor Mosquera, onde está situado este inmoble, á banca, que o ceda de xeito gratuito á cidade. Iso é o que ten que facer a banca. Ten que cedelo de xeito gratuito á cidade, igual que se ten feito con outros inmobles que están na nosa cidade, que foron cedidos, incluso por parte de particulares, de familias como é o caso do Museo Pazo Quiñones de León, que foi cedido de forma gratuita á cidade de Vigo, non ao Goberno de Vigo, non a nós no Partido Socialista, á cidade de Vigo, goberne quen goberne na cidade de Vigo, ese pazo é público, cedido por unha familia, e vos lle queredes regalar 9,5 millóns de euros a un banco privado a cambio dun inmoble que debería ser cedido á cidade de Vigo. Iso é o que ten que facer a banca. Pero claro, vostedes non sabemos moi ben por qué. Seguramente, co paso dos anos, saberemos, igual que pasou coa fusión das caixas, que foi un auténtico desastre, igual que o salimos dicindo ao Goberno de Vigo naquel momento que iba a ser un desastre e como foi ao final que tuvimos que rescatalos de xeito millonario e deixaron vostedes a Vigo sen unha caixa de aforros e que nos costou millóns de euros, saberemos, co paso dos anos, cal é, que hai detrás deste acordo do Partido Popular cun banco privado con a banca. A parte disto, traen aquí este procedimento que se fixo de forma oscura, con ocultamento e, aparte de xeito chapucero, como se desprende dos informes que obran parte deste expediente. Solamente hai que ler o informe da Secretaría de Intervención para saber que isto foi unha auténtica chapuza. Cando vostedes lle pediron informe a estes dous servizos da Deputación, bueno, que lle quitan os colores, de verdad que deberían de lelos. Faltan un montón de cousas. Faltaba o informe de arquitectura da Deputación de Pontevedra, faltaba a retención de crédito, non teñemos todos ni siquiera un convenio coa Xunta de Galicia para saber como se vai a xestionar ese inmoble. Non saben ni siquiera como o van a facer. No registro da propiedade, o Cine Fraga todavía está registrado o nome da Caixa de Aforros de Galicia e que ni siquiera está registrado a nome da banca. Pero vostedes traen aquí a aprobación deste pleno este expediente. E xa non falemos do informe da intervención no que di claramente que non cabe dúbida algunha de que os gastos derivados da adquisición do Cine Fraga afectarán de xeito negativo a estabilidade orzamentaria e a sustentabilidade económica e financiera desta Diputación. E con estes informes, de forma negativa,
vostedes traen a aprobación a este expediente a este pleno. De verdad que eu creo que vos ni siquiera leen estes acordos. Pero que ainda por riba fan o acordo con a banca ás costas do Concello de Vigo. Sabían perfectamente que o alcalde da cidade, o señor Abel Caballero, levaba anos negociando con a banca a cesión gratuita, a donación á cidade de Vigo deste inmoble, do Teatro Cine Fraga. E vostedes foron ás costas do Goberno de Vigo, onde está situado este inmoble, para regalarlle, como digo, 9,5 millóns de euros a un banco privado. Isto non é apostar por Vigo e polos vigueses e as viguesas, como dixo a señora Sánchez. Non é apostar por Vigo. Se apostaran pola cidade, estarían reclamando o mismo que reclama o alcalde de Vigo. Isto é regalarlle cartos a un banco privado, cartos de toda a nosa cidadanía. E isto é un auténtico escándalo e por iso lles decimos que igual que na Comisión Informativa este grupo socialista vai a votar en contra desta proposta. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a vicepresidenta Luisa Sánchez. Buenos días de nuevo. Señor Mosquera, a mí sinceramente me sorprende que diga que se abre una espita con la compra del Cine Fraga. ¿Qué sucedió con Santa Clara? Santa Clara lo compró claramente el Concello de Pontevedra y después de gastarse el dinero, los cuartos de los pontevedreses sin saber qué hacer con él, tuvo que cederlo a esta Diputación para rescatarlo y poder hacer un museo, ¿de acuerdo? ¿O qué sucedió con el edificio de la calle López Mora de Informática que compró la zona franca, siendo presidente el señor Caballero? ¿Ahí no le regaló el dinero, señora Iglesias? Ahí no hubo regalo de dinero de ningún tipo. Bien, lo que pasa que a ustedes esta operación realmente les escuece. Ese tono victimista, este discurso tremendamente victimista, ya no se lo compra nadie, ni siquiera los vigueses. ¿De acuerdo? Bueno, yo creo que el Cine Fraga es uno de esos proyectos que demuestran que tanto Xunta como Diputación están comprometidos con Vigo. Y ya le digo, desmonta ese discurso victimista y sectario, porque desde luego la práctica del PSOE en Vigo es tremendamente sectario y sobre todo con el sector de la cultura. El señor Caballero somete a todo el mundo, pero sobre todo al sector de la cultura, a un ninguneo constante. Un ninguneo que la Diputación, desde luego, censura, porque aquí todos los colectivos tienen voz y la prueba está en la excelente acogida que ha tenido esta compra y la elevada participación del sector cultural para diseñar el plan de usos del edificio. Porque esa es otra diferencia, señora Iglesias. Lo que va a ser el Fraga lo van a decidir los vigueses y el tejido cultural de la ciudad y de la provincia. Y aquí somos de tender puentes, no de ordenar y de imponer. Y el modelo que decidió el señor Abel Caballero, que quería para la ciudad, que era una donación, no funcionó. Tenemos que esperar 20 años más para seguir con un edificio emblemático cerrado. ¿O podemos actuar y recuperar la cultura en Vigo? Esa es la pregunta. Lo que sucede con el Cine Fraga es que el PSOE no soporta ver que la Diputación y la Xunta van en serio con un emblema de la ciudad que llevaba cerrado 2 décadas, sin que nadie, por mucho que lo digan ustedes, ni el Ayuntamiento ni otras administraciones afines hubieran movido un solo dedo. Ustedes entraron en pánico porque la Xunta y la Diputación podían robarle protagonismo al alcalde. Pasaron del Cine Fraga y llegaron tarde. Están rabiosos, yo lo entiendo, porque esta es una operación realmente buena y magnífica para Vigo. Es cierto, es así, por mucho que les escueza. La diferencia con otras compras, insisto, es el prisma que ustedes le quieren dar. Lo que está claro es que el Cine Fraga es un mensaje de aprecio y de apoyo al sector de la cultura por la capacidad que tiene para generar economía y valor a su criterio. Así que se hará con consenso de todo el sector cultural de Vigo. Gracias, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente.
volveme a solicitar aí. Vale, grazas outra vez. Falar do que non se sabe é temerario, cando menos, verdad? Se usted tuvera experiencia de xestión nun concello, ou polo menos coñecera como funciona, saberá que as outras administracións están continuamente pedindo terreos ou instalacións ou edificios para certos fins, verdad? Pode contar, por exemplo, a residencia da terceira idade, institutos, colexios, delegacións, etc., etc. E meteuse a falar a Santa Clara. Mire, en Santa Clara quería a universidade, que necesita de espacios, quería non sei canto, pero decideuse que fora para o Museo de Pontevedra, para esta Diputación, por un motivo elemental, porque é en sí mismo un museo, o sea que había que musealizalo. Nada máis, tiña destinos de sobra, como usted sabrá, tiña destinos de sobra para usarse. O museo necesitaba espazo e tiña as condicións. Pero, en todo caso, non quita nada do que falamos antes, do que falei antes, que dicir, que se mañán aparece en Cangas ou en Lalín, aparece que a Diputación compre e despois xestione ou cofinancie a xestión, ou en Forcarei, que estou vendo ali esa alcaldesa, ou en outro lado, pois, por que razón non? Por que motivo non? Co cual, volvemos á Diputación que se mete en todo o habido e por haber. En este caso, co agravante de que é en contra, e a súa declaración é clarísima. Fixo unha emenda á totalidade a política cultural de Vigo e ustedes van a corrixir a política cultural de Vigo, se van a facer unha política cultural paralela ao goberno local. Declarouno abertamente, non hai ninguna dúbida, o sea, é unha intromisión en toda regla na política local de Vigo, con total falta de respeto polo goberno que existe. Iso precisamente é o que dixo antes. Eu agradezo que o ratificara na súa intervención, verdad? E non vamos a entrar o que costou, non costou, o que sexa, que iso sí que comprenderán, non son de Vigo, nin teño en Vigo medios para saber se a valoración é correcta, non é, se debía regalalo ou non, que seguramente se a banca tuvera outra sensibilidade, pois seguramente era o que debera facer. Desde logo, na súa intervención inicial nesta, non hai ningunha razón para cambiar ou tomar en consideración outro posicionamento. Abre unha espita, repito, que rompen cunha tradición de bastantes anos nesta Diputación e que vamos a ver as consecuencias que ten. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira dona Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Mire, señora Sánchez, sectarios son vostedes. Vostedes son os sectarios que negociaron a compra do Cine Fraga ás costas do goberno de Vigo. Iso é ser sectarios. Cando sabían perfectamente que o goberno de Vigo levaba moitos anos exixíndolle a banca, negociando con a banca e falando con a banca para que cederan de xeito gratuito o Cine Fraga á cidade de Vigo, non o goberno de Vigo, as viguesas e os vigueses. Iso si é ser sectario. Fala vostede de Santa Clara, se lle acaba de decir moi claro o señor Mosquera. E que, claro, falar con descoñecemento fai que seamos moi atrevidos e cometamos esos erros. Santa Clara non foi negociado ás costas do Concello de Pontevedra. Foron da man a Deputación de Pontevedra e o Concello de Pontevedra. O goberno anterior da Deputación de Pontevedra, que non éramos sectarios como están sendo vostedes, fomos da man do goberno do Concello de Pontevedra para a adquisición dese recinto e para saber como se quería xestionar ese recinto unha vez fora adquirido, para ir da man das pontevedresas e dos pontevedreses, non o que están facendo vostedes a Xunta de Galicia, que é ir contra o goberno de Vigo, contra as viguesas e os vigueses e regalarlle, eu volvo a repetir, 9,5 millóns de euros dos impostos, dos cartos das galegas e dos galegos, das viguesas e dos vigueses a un banco privado. Iso é o que van a facer vostedes. Miren, saben quen é o que vai a decidir o que se vai a facer no Cine Fraga? Que tipo de actividades culturais se van a facer aí? A Xunta de Galicia. E saben por qué?
porque vai a ser quen ten o 51% dese inmoble, quen vai a ter o poder de decisión, non a Diputación de Pontevedra. Vostedes se subrogan a Xunta de Galicia, lle regalan a Xunta de Galicia máis de 4 millóns de euros para que a Xunta de Galicia faga contrapolítica ao Goberno de Vigo, cocine Fraga. Iso é o que están facendo vostedes. Se van a ter o 49% do inmueble, non van a ter a decisión. Quen decide, quen toma as decisións é que ten a maioría, e a maioría ten a Xunta. Vostedes lle regalan a Xunta 4 millóns de euros, máis de 4 millóns de euros, para que lle regalen en total 9,5 millóns de euros a un banco privado. Xa ninguén os cree a vostedes. Xa todo o mundo sabe, todas as viguesas e os vigueses saben que lle van a regalar casi 10 millóns de euros a un banco privado para facer contrapolítica a Abel Caballero e o Goberno de Vigo, que é de verdad lamentable. O que tiñan que facer vostedes, se tuveran un pouquiño de decencia, é poñerse ao lado do Concello de Vigo e reclamarlle á banca que cedera ese inmoble á cidade de Vigo e decidir entre todas as institucións o que facer con ese inmoble unha vez fora cedido. Iso sería ser colaborativos, e non o que están facendo vostedes. Moitas grazas, dona Laura. Ten a palabra para pechar o turno de intervencións a vicepresidenta Luisa Sánchez. Gracia que digan que ustedes acompañaron al Concello de Pontevedra y fueron de la mano de Pontevedra en la adquisición de Santa Clara. Eso no se lo creen ustedes. Tardaron 4 años en firmar un convenio en el que les cedían esas instalaciones. ¿De acuerdo? O sea, eso fue una adquisición de Pontevedra sin contar y a espaldas de la Diputación. Cuando Pontevedra no podía asumir la reforma y convertirlo en lo que se está convirtiendo con este Gobierno, precisamente, fue cuando ustedes salieron. ¿De acuerdo? Nada más que eso. De todas maneras, a mí me sorprende que digan que los vigueses y las viguesas no están de acuerdo con esta operación. Yo creo que no leyeron el periódico, que no vieron la reunión que se mantuvo en Vigo, donde acudieron absolutamente todos los sectores secundando la convocatoria, tanto de la Xunta como de la Diputación, para ver cuál era el plan de usos del Cine Teatro Fraga. Estaban todos aportando ideas, todos alabando la operación. ¿De acuerdo? Ustedes, como siempre, dicen que actuamos en contra del Gobierno de Vigo. No es cierto. El conselleiro, públicamente, en diferentes medios y en esa reunión, tendió la mano al Concello de Vigo y le dijo que estaba abiertas las puertas del Cine Fraga para complementar la actividad cultural de Vigo. ¿Qué pasa? Que el señor Abel Caballero es tremendamente soberbio y es o él o nadie, pero se le ha atendido públicamente y los medios, se lo remito cuando quiera, por parte del consellero de Cultura y delante de 200 personas de todo el ámbito cultural estaba diciendo eso. Por otra parte, a mí me gustaría que dejasen de hacer tantísimo ruido, que lo hacen muy bien porque hacen mucho ruido, pero cuando se miren los expedientes, por favor, revísenlos bien, porque hay un informe favorable, ¿de acuerdo?, cuando ustedes están diciendo además que no está a nombre de Abanca, que está a nombre de la antigua titularidad. Señores, dejen de hacer ruido y, señores, trabajen y miren el expediente. Vaya rematando, solo saben hacer ruido, no saben hacer su trabajo o ambas cosas, ¿de acuerdo? Moitas grazas. Silencio, por favor. Ben, eu, en máis dunha ocasión, seguramente que xa me escoitaste decir que é importante a coherencia. Escoitando a intervención das dúas bancadas, pois, sí, a Diputación e a Xunta de Galicia adquiren o Teatro Cine Fraga pois, con 9,3 millóns de euros. Fai 4 anos, Zona Franca, presidente don Abel Caballero, lle paga á banca 12,3 millóns de euros polos edificios López Mora. É un tema de coherencia. Polo tanto, eu utilizando a argumentación que fai o Grupo Socialista, teño que decir que o que fixo, porque ustedes me deron os argumentos, polo tanto, felicitos ou non, polo tanto, teño que decir, en base aos argumentos que dixo vostede, que a adquisición
da Zona Franca, por parte da Zona Franca, onde o presidente é Abel Caballero, dos edificios de López Mora por 12,3 millóns de euros foi un auténtico escándalo, dito por vostede, é que tamén non sei como non lles cae a cara de vergoña. Así que non vou a contestar. Ademais, outro diputado dixo no momento do debate que era unha operación moi boa para a banca. E logo, a adquisición por 12,3 millóns de euros da Zona Franca, onde o presidente é Abel Caballero, é outra boa operación para a banca. Así que, xa digo, eu creo que dixeron que estaban negociando, pois mire, perderon case 2 décadas. E, polo demais, nada máis que comentar. Vamos a proceder á votación deste terceiro punto de orde do día, que é a adquisición directa e onerosa pola Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra dun inmoble no Concello de Vigo coñecido como Teatro Cine Fraga. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado por a maioría de 14 votos do Grupo do Partido Popular. Pasamos ao cuarto punto da orde do día, que é a resolución do convenio de colaboración entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Pontevedra para a execución do novo vial de interconexión entre a rúa de Rosalía de Castro, a antiga Estrada Marín, e a avenida de Marín en Mollabao, acceso oeste a Pontevedra. Non sei se hai algunha intervención ou procedemos á votación xa directamente. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Quinto punto da orde do día, aprobación do proxecto técnico modificado da actuación Nova Senda Peonil no Paseo Naval, presentado polo Concello da Illa de Arousa ao beiro do programa PON 2030. Algunha intervención por parte dos grupos? Non? Procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Sexto punto da orde do día, aprobación do proxecto de mellora da mobilidade peonil na EP 9701 Baión-András do PK 0 ao 0560, Concello de Vilanova de Arousa, e do expediente de expropiación. Algunha cuestión a comentar por parte dos grupos? Non. Procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 7 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular en defensa dun sistema de financiamento xusto e solidario entre as comunidades e cidades autónomas. Ten a palabra a deputada María Ramallo. Ben, moi bo día, moitas grazas, presidente. Antes de inmiscuirme no tema da cuestión, antes de que digan a miña capacidade ao respecto, os meus coñecementos en financiación autonómica son limitados, pero, bueno, dirán ustedes que estamos en debates evidentemente nacionais, reproducindo esquemas que deben ser e que, de feito, son obxecto de outro debate, pero nesta institución, en cada un dos nosos concellos, nos afectan claramente precisamente este tipo de decisións. A financiación autonómica, evidentemente, é un tema peliagudo, sobre todo porque somos moitos comensais, o menú nunca é único para todos, e porque partimos de situacións onde o café para todos amosa, sen dúbida, desigualdades. Se ademais unimos a que non hai orzamentos xerais do Estado, porque ora parece que é a situación ideal, se ademais lle botamos a culpa de todos os demais de todo e máis de non apoiar ao Goberno, se ademais os que apoian ao Goberno queren, sen dúbida, nesa mesa máis, senón non apoian nada, temos a situación idílica perfecta que temos a día de hoy, que de idílica deixa moito que desexar, e reincidimos, sen dúbida, en errores, xeramos desigualdades, non nos chega o diñeiro para nada, non somos capaces de financiar uns bons servicios públicos en todos os territorios e xeramos varias velocidades. Seguimos acrecentando a brecha que existe a día de hoxe e, ao final, non dá igual onde vivas. Polo camiño estamos tamén a administración local, que, como dixo un alcalde compañeiro fai pouco e di sempre, pois somos a cenicienta das administracións. Esa é a nosa realidade, que nos ofrecen anuncios, que van a negociar por separado, que vai haber desigualdades, que non existe unha senda de melloras no horizonte e que levamos gobernando efectivamente, xa desde o ano 2018, pero sempre a culpa é do Partido Popular.
Efectivamente, en España existen dous modelos de financiación das comunidades autónomas, o réximen común e o réximen foral. A súa vez, dentro do réximen común está tamén, por suposto, a Comunidade de Canarias e as cidades autónomas de Ceuta e de Melilla. Ata aí o que di a Constitución. Xunto cos recursos do sistema de financiación autonómica que se proporcionan a cada unha das comunidades autónomas, hai que engadir o resto, en donde tamén no resto dos recursos pois hai tamén diferencias. Os tributos propios, as transferencias nos orzamentos xerais do Estado, os fondos da Unión Europea. Da igual maneira, as distintas comunidades autónomas tamén, evidentemente, estes días está en riba da mesa, o endebedamento, é dicir, poden obter financiamento ou non, acudindo a dito endebedamento, e cho poden perdonar ou non, dependendo se aceptas unha serie de cuestións. Polo tanto, dos 11 puntos que plantexamos nesta moción, creo que o posicionamento que pretendemos neste pleno é dar cumprimento, efectivamente, ao que ten que ser. Unha mesa, unha conferencia de presidentes, unha reunión onde todos falen. Levamos 2 venres consecutivos onde presidentes de distintas comunidades autónomas son recibidos separadamente polo presidente do Goberno para falar, entre comillas, cada un do seu libro. Esta tarta, efectivamente, se hai máis recursos, se debe repartir entre todos, pero non se debe repartir de xeito individual. Faltan moitísimas claves por saber. Faltan acordos que deron gobernos autonómicos onde se comprometía financiación autonómica. E creo, efectivamente, que por ahora o que nos rixe son os elementos da Constitución, onde di claramente que hai uns principios de igualdade, de solidaridade e de como se reparten eses fondos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora deputada. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Unha aclaración. O convento de Santa Clara compouse en decembro do 21 e pasou a Diputación, a vez comprobado a súa viabilidade para o museo, en decembro do 22. O sea, que quen lle dou eso de 4 anos ou que leo por aí, mire, está en internet, está ao alcance de todos, digo, de todas as que queiran miralo. Ben, como era aquilo? España se rompe, va a aumentar la desigualdad entre las comunidades autónomas, es un ataque a xusticia distributiva entre según donde vivan os distintas regiones, naciones, nacionalidades o ciudades de España. ¿Sabe isto donde pudo ler? No ano 96. E sabe por qué? Porque o señor Aznar, para que o voto de CiU fora favorable á investidura, lle transfireu, ou ainda non estaba sin concretar, concretouse dunha lei que foi ao Parlamento en decembro do 96. Que iban a xestionar parte, unha boa parte, do IRPF, dos impostos especiais que xa viña de antes, etc. Estamos sempre coa mesma cantinela, sempre coa mesma cantinela. Sempre. Ahora repetimos outra vez o mesmo carrete. Ainda non hai ninguna proposición de lei, ainda non hai ningún texto, ainda non hai, que por certo, daquela hubo que non levou o Constitucional, incluso, ademais, se perdeu, bueno, toda esa serie de cousas que parece que estamos sempre dando voltas ao veo. Evidentemente, traer isto aquí, mandanlle de Madrid a moción, o sea, os seus portavoces, os seus xefes en Madrid, pois non parece que non teñen suficientes altavoces, non o explican ben, entón non o traen aquí en un exercicio que eu creo que tomarse os medios de comunicación local e o público local, así, bueno, en fin, a ver se se le cuela, non? Porque, evidentemente, esta información estatal ou galega, de logo local, non ten nada, non? O sea, en fin, hai outros foros, pode afectar ao local, pero hai outros foros. Isto, é na deriva, bueno, xa nos convocaron un pleno extraordinario, tamén por non sei que proposta sí, non se sabe por que nos convocan, non sei canto. Mentras tanto, sí, mentras tanto, pois resulta que problemas locais, como que
problemas que afectan esta Diputación directamente, como que revitaliza, por exemplo, pois se os concellos seguiran avanzando en revitaliza, houbera inspección que tiña que haber, ampliado, houbera tal, pois probablemente os ablazos do Sogama lle ia afectar moito menos, etcétera, etcétera. Eso non, eso esquéceselle, están ocupados en outras cousas tan interesantes como debatir o que se debate no Congreso, no Senado, en todos lados, pero igual, aquí debatímoslo outra vez, ocupamos o tempo, pero cousas que creo que son obxecto desta Diputación, pois resulta que están abandonadas ou se deixan estar. Céntrense un pouquinho no que teñen que centrarse, que é moito, é moitísimo. Céntrense no que teñen que centrarse e deixen de ocupar o tempo con estes debates que se dan en outros foros e cada un xa ten o seu posicionamento ben claro. É absurdo aquí seguir dando voltas con eso. Moitas grazas. Ten a palabra doña Ana Laura Iglesias, voceira do Grupo Socialista. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos outra vez. A verdade é que o primeiro que temos que sinalar é que non deixan vostedes de sorprendernos con estas mocións que deberían e están sendo debatidas onde se teñe que debatir, que no Congreso dos Deputados e no Senado, pero non, vostedes nos traen aquí outro momento o Parlamento de España. E logo, claro, xa falando da falta de contido, da falta de reflexión, de seriedade e de rigor en todo o que vostedes presentan, porque isto non son máis que fotocopias que lle mandan dende Génova, dende San Caetano, e que se ven obrigados e obrigadas a presentar vostedes para vir aquí a replicar exactamente o mesmo que fan en Castela e León, en Andalucía, en Extremadura, e dicir o que lle pase ás pontevedresas e os pontevedreses, ás galegas e os galegos, a vostedes lles importa bastante pouco. Porque se lles importaran as cuestións que teñen que ver co financiamento autonómico, o primeiro que terían que plantexar é que criterios defenden vostedes para a renovación dun sistema financiero cuxo modelo está caducado. E, polo tanto, gustaríanos saber cal é o modelo de financiamento que propón o Partido Popular para España. Pero, claro, non o poden facer porque é distinto o que defenden en Galicia do que defenden en Valencia, en Madrid, en Andalucía ou en Extremadura. Porque este é un país plural que ten singularidades en cada un dos territorios e deberían vostedes de saberlo. E claro, o señor Feijóo non foi capaz de poñer de acordo os varóns do seu partido e, polo tanto, vostedes non teñen ningún modelo. Simplemente póñense as botas e o traxe de guerra e veña a batallar contra todo o que plantexe o Goberno de España para ver se así conseguimos desgastalo. Vostedes realmente teñen convertida a política nun lodazal, en un lugar onde só é posible o insulto, a descalificación e a declaración de ilegitimidade do Goberno lexítimo de España. E empregan calquer tema para intentar atacalo sen ter ningunha sola alternativa. E isto pode ser ou ben porque non teñen vostedes ideas que non as teñen, ou porque non queren líos internos no seo do seu propio partido. E nas cuestións de financiamento, vostedes nunca foron quen de poñerse de acordo. Entón, gustaríanos saber, como decía, que modelo de financiamento defenden vostedes para Galicia, aparte de encherselle a boca coa igualdade de todas as españolas e os españois, e que é o mesmo que non decir absolutamente nada. É un eslogan vacío de contido. Pero que, ademais disto, claro, resulta sorprendente que vostedes hoxe claramente veñan aquí e clamen o ceo contra o acordo entre o PSC e ERC para un financiamento singular para Cataluña, cando iso é precisamente o que prometía o Partido Popular en campaña no ano 2012. Por certo, co apoio do señor Feijóo. E como vexo que vostedes teñen memoria a corto prazo, voulles recordar o que prometían vostedes, o Partido Popular, xa daquela. Por certo, igual que fixo o ministro Félix Bolaños no Congreso dos Deputados o outro día. Isto que decía na campaña o Partido Popular. Traballaremos para conseguir un novo sistema de financiamento singular para Cataluña, que responda ao obxectivo de resolver o problema sistemático de insuficiencia financeira da Generalitat para atender as súas competencias. Aseguramos que o novo modelo de financiamento respeta o principio de ordinariedade. Así que, lles vou a facer a mesma pregunta que lles fixo o ministro Bolaños outro día. A vostedes isto lles parece separatismo fiscal? Ou que se rompa a unidade fiscal do noso país?
Pois é unha pena que non me respondan que sí, como si fixeron os seus compañeiros no Congreso de Diputados nun momento totalmente bochornoso e lamentable. Mira, eu só non lles pido seriedade, porque sei que non a teñen, nin siquiera rigor, que tampouco teñen. Pero, home, un pouquiño de vergonza antes de presentar estas mocións, que non fai falta xa facer máis o ridículo espantoso alá onde van. Pero que, ademais, non se quedan aquí, porque no ano 2016, é dicir, antes donte, vostedes e o señor Feijóo falaban de que se podería estudar un concerto para Cataluña. É dicir, onde dixen Digo, agora digo Diego, porque como non goberno eu e non me interesa, pois isto é un escándalo, vamos a romper España e isto vai a ser unha debacle económica cando España vai mellor que nunca en tema de economía. O seu criterio é aquelo que lles vai a ben interesando en calquera momento. Vostedes son como Groucho Marx. Teñen uns principios e, se non se lle gusta, pois, bueno, teño outros e os cambio a ver se así alguén engano, pero que vostedes xa non enganan a nada. E isto é o que fan vostedes. Polo tanto, como xa lles dicen, esta moción é unha moción que non ten ningún sentido que se traia a Deputación de Pontevedra, cando que teríamos que estar falando aquí, e de verdade, é de que vostedes teñen paralizado o modelo de recuperación do espazo público para as persoas da nosa provincia. Moitas grazas. Grazas, señora diputada. Ten o turno de palabra de novo a deputada María Ramallo. Listo, moitas grazas, presidente. En fin, non sei se empezar por esta última intervención. Unha metralleta chea de descalificacións que encima as trae escritas. Eu entendo que o contido da moción non lle guste, eu entendo que a defensa é complicada, non aportou vostede ningún dato a todo o que dixen. Entendo tamén o que di o señor Mosquera, eu podo estar en parte de acordo con vostede, podemos estas cuestións, agora, podo traerlle unha lista das que presenta o BNG en política internacional, nacional, e foran todos e cada uns dos plenos dos que moitísimos daqui estamos presentes, pero non vou a entrar nese xogo, cada un ten a súa responsabilidade, nos decidimos de xeito lexítimo traer este tipo de mocións e se debaten, punto, como pasa na maioría dos plenos das distintas corporacións. Pero non deixa de sorprendernos, sobre todo porque non vou a entrar no fondo do asunto, non vou a reproducir debates a nivel nacional, non vou, efectivamente, traer aquí todos os argumentarios. Gracias a Dios non sigo o señor ministro, o señor Bolaños. E, por suposto, o que sí lle preocupa a xente é que o hai no aire é que non se convoque unha xuntanza de presidentes autonómicos para falar de financiación, que non se convoque un Consello de Política Fiscal e Financeira para falar de financiación. E sabe por que yo digo? Porque levan gobernando desde o ano 2018 e van cambiando de funcións en función dos socios que teñen, do que lles deben, do que acordan para outros gobernos autonómicos, e iso podía ter a súa relevancia ou a súa importancia, pero cando nos empeza a afectar aos demais, entonces sí. Isto entende todo o mundo. O tema de financiación, o tema de cartos, o tema de como andamos o resto, co tema dos cartos que non nos chegan aos concellos, tamén depende desa financiación autonómica. E por que yo digo? Introducía un tema o señor Mosquera. O contrato máis importante que temos os concellos é o tratamento de lixo. Polo menos nos medianos e pequenos é o contrato máis cuantioso. E o segundo, o tema do SAF. O tema da axuda a domicilio, polo menos na maioría da media dos que estamos aquí. E os dous, en definitiva, en parte, dependen tamén desta financiación. Claro que dependen dela. Cando se aprobou a lei de dependencia, é que eu tamén teño anos, tamén recordo do ano 96, pero tamén recordo no 2008 gobernando o señor Zapatero, saqueimos para atrás. Se nos dixo que os concellos non íbamos a pagar nada de axuda, está así na lei de dependencia, que eso o iban a repartir entre o Estado e a Xunta. Que levante aquí a man un concello que non está pagando exageradamente o tema da axuda a domicilio e non íbamos a pagar nada. E por prestar os servicios, como somos o último eslabón da cadena, seguimos aí. E iso é financiación autonómica. Claro que é financiación autonómica. E non pode ser diferente segundo a comunidade autónoma onde vivas, porque todos os que estamos aquí somos prestadores de servicios e queremos prestarlo igual en Galicia, que en Cataluña, que en Andalucía, que en Valencia ou que en Madrid. Deso é do que se trata. Deso é do que se trata. Nada máis. Gracias, presidente. Moitas grazas, señora diputada. Ten a palabra o voceiro do Grupo do Bloque Nacionalista Galego, don César Mosquera. Grazas, señora Ramallo.
evidentemente, usted defende esta moción porque ten que defendela e o que está dicindo pois, é bastante diferente do espírito da moción, está clarísimo. Entón, sobre outras cousas podíamos poñer de acordo, pero sobre a moción non, porque claro, agora resulta que si o pacto catalán, que si non sei que ao fin e ao cabo por ahora é un pacto, non é ninguna lei, e repítolle, quer dizer, porque foi moi bonito aquilo, o do 96 foi precioso, non? Aquilo de, como era, de Puyol e Nano habla en castellano, e despois, cando resulta que se necesita Puyol, di Aznar fala catalán e intimidade. Acórdase, sí, non é verdad? Exactamente, vale. Entonces agora é que van a Suiza ou van a Waterloo a falar ali. Xa o do catalán xa non, xa manexan todos o catalán e van a falar ali. Bueno, vamos a ver, que sentido ten que estemos discutindo aquí isto, non? E con respecto o que di usted, que eso sería un debate sumamente interesante, o do SAF e demais. Mire, a primeira comisión que fun ao Concello de Pontevedra, resulta que estaba o interventor, estaba non sei que, e estábase falando da Delegación de Servicios Sociais, e o interventor dixo, non collela, un ano ou dous van financiar todo e ao final vamos rematar pagando nós o 70-80%, xa veredes. Efectivamente. Foi o que pasou, porque é unha dinámica que sucede continuamente. Pero, repito, eu creo que aquí podíamos debatir deso, podíamos debatir dos residuos, por exemplo, podíamos debatir de cousas na que a Diputación ten capacidade de incidencia e non a está aproveitando todo o que debe, e non algo que non hai ningún texto, non hai nada. Hai un acordo político, como ustedes fixeron no seu momento, pois con CIO, porque o necesitaban. No seguinte mandato, na seguinte legislatura, no ano 2000, non o necesitaron, e xa Puyol e Nano hablan castellano outra vez. É así. Entón, ahora necesitan, pois fan o mismo que fixeron ustedes no seu momento, e a ver, cando haxe un texto legislativo, vamos a ver como queda. Se cada resulta que salimos beneficiados, vai usted saber, porque co do IRPF e demais, especialmente prexudicados, non saímos, por certo. Entón, vámoslo a ver. Entón, queren criticar as decisións do Goberno Central? Critíquenos onde corresponde, non veñan aquí a traer estas mocións. E se as traen, é lexítimo, que as traen. Como é lexítimo que eu diga que non se deben traer, creo que hasta aí chegaríamos. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra de novo a voceira do Grupo Socialista, dona Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Bueno, señora Ramallo, por comenzar polo primeiro que me dixo, eu traballo e eu traio-me as intervencións preparadas porque eu leo as mocións que traen, entón prepárome para poder vir aquí a debatir, e vir preparada. Non sei por que lle molesta iso, debe ser porque como non lle gusta o que lle digo, pois entón intenta descalificarme que eu traballe e que eu traia as cousas preparadas. Si as preparo, todas as miñas intervencións están preparadas por min, por si estou dicindo que vostede ao millor está insinuando que alguén me fai os deberes. Non, eu non fago como vostedes que lle dan unhas fotocopias e se teñen que presentar aquí. Eu me preparo as miñas intervencións. Así que vostede tamén decía que non quería entrar no fondo do debate desta moción. Entón, para que a traen aquí? Para que presentan esta moción na Deputación de Pontevedra se non quere vostedes? Vou dicir literalmente o que vostede dixo. Non quero entrar no fondo para debatir debate desta moción. Para que a traen? Xa yo digo eu, porque lles obligan. Lles obliga ao seu partido a presentar estas fotocopias en todos aqueles sitios no que vostedes gobernan e no que están na oposición. É lamentable que vostedes se preguen ás demandas do seu partido para falar de aquí de cousas que deberían e que se están debatendo onde se teñen que debatir, no Congreso dos Deputados e no Senado. Iso, aí é onde se teñen que debatir. Vostede díceme que non sigue o señor Bolaños. Eu lle recomendo que o siga, porque vai aprender moitísimo, moitísimo. E seguramente evitaría que fixeran vostedes o ridículo, como fixeron outro día no Congreso dos Deputados, onde o señor Bolaños lle sacou os colores, cando lles leu o programa electoral do 2012 do Partido Popular, e cando lles preguntou que se iso era separatismo ou que iba a romper a unidade fiscal de España, vostedes lle dixeron que sí. E cando lles dixo que era a proposta do Partido Popular, quedaron calados e baixaron a cabeza da vergonza.
Se seguiran o señor Bolaños, xa lle digo eu que aprenderían moitísimo máis. Pero mire, eu volvo a repetir, é que este non é o sitio para debatir. Sabe o que deberíamos estar falando aquí? Deberíamos estar falando de que vostedes teñen paralizado o modelo de recuperación do espazo público para as persoas na nosa provincia. Diso é do que deberíamos estar falando, de que non teñen ningún modelo para seguir ampliando o equipamento e os servizos, que non teñen presentado ningunha idea nova ou propia para a transformación, a modernización e o avance da nosa provincia. Diso é do que deberíamos estar falando aquí, porque iso é o que queren escoitar as nosas veciñas e veciños. Pola contra, o único do que son capaces de facer é un corta e pega de todo o que deixamos feito no anterior goberno. Entón, veñan aquí, presentan esas cosas para esconder a súa incapacidade e que non teñen nada interesante que traer a este pleno para falar da provincia de Pontevedra, que lles recordo que precisamente ao que vostede lles compete e no que vostedes deberían estar centrados en gobernar. Pois nada, traen estas fotocopias que reparten por toda España e que son idénticas en todos os parlamentos onde se debate, e isto é todo o que nós podemos esperar de vostedes. Así que nada, polo tanto, ou como dicía, vamos a votar en contra desta moción, e o que sí que lle decimos con claridade é que nos avergonzamos de ter un goberno da Deputación de Pontevedra que talla estes temas aquí. Moitas gracias. Ten a palabra para pechar no turno de palabra a deputada María Ramallo do Grupo Provincial do Partido Popular. Ben, moitas grazas. Eu o que lle dixen é que parecía increíble que trouxera escrito determinados apelativos que nos dedicou a esta bancada, me chamaba a atención. Eu non dixen, perdón, se me deixa seguir, eu non dixen para nada, nin que non traballara, nin que non escribira, nin que non preparara, nin que non traballara moito, eu non dixen nada deso. Dixen que me chamaba a atención que na súa intervención escrita dixera o que dixo. Porque entendo que son uns apelativos que hai que tener cuajo encima para escribilos, para traerlos por escrito. Non dicen que non traballara, non se poña así. Con respecto ao esperpento, mire, eu non sei se no minuto e pouco que me queda, se non queremos entender ou non sabemos entender, e ademais veremos o contido das mocións que tamén vostedes presentan. Claro, temática de Diputación non é. Ahora, se afecta a sanidade, se afecta a educación como é da Xunta de Galicia, se presentan. Se afecta ao Estado, non. Mire, eu non nomeei nada, só digo que temos un problema de financiación a nivel de comunidade autónoma. E iso repercute na financiación local. Repercute no fondo de compensación dos concellos, de compensación local. E claro que concurre en moitísima financiación de moitísimos servicios que prestamos no seu momento, seguimos prestando e prestaremos no futuro, porque os concellos somos así, e aquí hai moitos alcaldes. Tratamos de prestar a maioría dos servizos públicos que podemos porque xestionamos bastante ben de cara aos nosos veciños. Por eso asumimos competencias, aunque logo nos falte a financiación. Así de veces e así de exemplos. Polo tanto, claro que nos afecta esta moción. Claro que non pode ser que non se cumplan determinados aspectos que están na Constitución, solidariedade, igualdade na financiación autonómica da nosa de Galicia. O gallá, e seré a primeira, e finalizo, señor Mosquera, en que se vai ben a negociación e Galicia sae ben, serei a primeira en aplaudir e en felicitarnos todos. Non teña ningunha dúbida, o gallá. Ahora, non é como de Pujol enano fale castelán o acordo de ir agora a Waterloo. Hai unha lixeira diferencia, é unha vergonza nacional. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, deputada María Ramallo. Procedemos á votación deste sétimo punto de orde do día, que é a moción do Grupo Provincial do Partido Popular en defensa dun sistema de financiamento xusto e solidario entre as comunidades e cidades autónomas. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada por a maioría de 14 votos. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é outra moción do Grupo Provincial do Partido Popular sobre a situación política de Venezuela. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Sí, presidente, antes de comezar, a verdade, he vista a risa que lle provoca o título da moción que previamente coñecían pola convocatoria do Pleno e o seu debate en comisión informativa.
déixeme e permítame que o critique, cando menos que o comente, porque a axitación e a excitación calórica que está demostrando a oposición nos últimos plenos, tamén lles digo que se cura cos meses e os anos na oposición. Vai pasando. Dicímoslo por experiencia. Vai pasando. E, polo tanto, pois miren, creo que non é unha risa rirse o título desta moción, porque podemos estar en situacións e en bancadas políticas distintas, pero podemos respetar as situacións que están abordándose no mundo e na xeopolítica internacional, e máis nun país como en Venezuela, onde hai centos de miles de galegos, onde hai centos de miles de venezolanos volvendo a España e a Galicia pola situación de opresión e de dictadura do Partido Socialista Unificado de Venezuela. Cando menos teñan respeto. E dito isto, o primeiro que queremos expresar dende aquí, ademais de saludar a César, o presidente do colectivo de venezolanos en Pontevedra, e o noso máximo apoio á cidadanía venezolana que loita pola democracia, que loita polo dereito a decidir libremente o seu futuro e, sobre todo, pola verdade, na defensa dos dereitos civís e das liberdades públicas no seu país. Porque por moito que dende algunhas bancadas se intente enredar e distorsionar a realidade, os feitos son os que son. As eleccións do pasado 28 de xullo en Venezuela foron de todo, cando menos, libres, imparciais e xustas. Venezuela ten un sistema de partido hexemónico dende o asalto ao poder do chavismo, o Partido Socialista Unido de Venezuela. E convén recordar o que pasou, porque son moitos os que queren agochalo e que non se fale disto tampouco na Diputación de Pontevedra. Primeiro, o réxime de Maduro inhabilitou a candidata elixida pola oposición, María Corina Machado, e impediulle presentarse ás eleccións. Posteriormente, logo de anos de represión interna, foi a polos venezolanos que viven fora do país, como os moitos que viven en Galicia, e dos que menos do 1% puideron exercer o seu dereito ao voto. E xa por último, impediron que accedesen observadores internacionais independentes, non zapateros, observadores internacionais independentes, para así asegurar de que non houbese testemunhas nin probas dos delitos electorais cometidos. É dicir, convertindo a Venezuela nunha democracia fallida, nunha economía e nuns servicios sociais en caída libre e nun réximen corrupto, que é o que é. Esta deformación do sistema constitucional venezolano, nun sistema autoritario, cos cánones que establecen moitísimos organismos internacionais, o que está provocando é que deixemos de falar de democracia, de liberdades públicas e de dereitos civís, e si de dictadura, alto e claro. Máis de 30.000 galegos residen nestes momentos en Venezuela. Nestes momentos, a democracia, a transparencia e o respeto á vontade popular en Venezuela debe ser defendida coa máxima vontade e unidade internacional. Compre lembrar que millóns de venezolanos tiveron que abandonar o seu país en busca de protección internacional. Venezuela é o segundo país do mundo con máis desprazados forzosos despois de Siria. Isto está reflectido e catalogado. E, por iso, as actas dos resultados que o chavismo non quere mostrar demostran que Edmundo González gañou as eleccións co 77% dos votos frente ao 30% de apoios obtidos por Nicolás Maduro. As actas son a maior proba de que o chavismo perdeu as eleccións e de que gañou a democracia e a liberdade. E por iso as agochan. Por todo isto traemos esta moción a este pleno, porque nós si recoñecemos a Edmundo González como presidente electo lexítimo de Venezuela. Si condenamos o réxime dictatorial de Nicolás Maduro e a represión que está a exercer sobre a oposición, sobre a cidadanía e sobre calquera que teña a valentía de defender os dereitos humanos en Venezuela. Traemos esta moción porque no Congreso dos Diputados o PSOE e o Bloque votaron en contra, e que é o mesmo que votar a favor de non recoñecer a situación. Polo tanto, todos os acordos que veñen a este pleno presentámolos coa máxima vontade de apoio ao pobo venezolano, a Venezuela e a un país libre e democrático con todas as garantías constitucionais. Moitas grazas,
Señor Cubela, ten a palabra o deputado e voceiro do Bloque Nacionalista Galego, don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Cando vin a moción, igual no Concello e demais, o que me pasou pola cabeza era aquilo de Viva Cartagena. Dirán, que relación ten? Pois ten unha relación evidente. Cartagena, o cantón de Cartagena, hai 150 anos, declarouse independente, que non é o caso aquí, faltaría máis, é un tabú, e declaroulle a guerra a Alemania, ni máis ni menos. Claro. Que sucede? Que hai un Estado que ten uns problemas serios, reconocémoslo, que é Venezuela, pero resulta que a Diputación de Pontevedra se meta en cuestións internas de outro Estado, francamente é como Viva Cartagena, máis ou menos, sin mandar, porque non hai aquí, ali había soldados en Cartagena, declararon a guerra aquí, hombre, como non manda os pobres bedeles e tal, pois é un pouco máis complicado, non? Mire, se algo dou un resultado espantoso en política internacional, po propio pobo, foi a inxerencia en asuntos internos de outros estados. Foi unha elección que se aprendeu, que costou séculos aprendela, e resulta que unha vez que se aprende, cando se funda a ONU, pois parece que a primeira de cambio o estamos esquecendo, non? Non aprenden, quer dicir, non aprenden, e cada vez que vai, non aprendeu Rusia cando a Unión Soviética cando se meteu en Afganistán, non aprendeu Estados Unidos cando se meten en Somalia, non aprendeu cando se mete en Vietnam, cando se mete en Libia, etc. Dan resultados espantosos pos propios povos, non exactamente a mitad das veces pos gobernos, que vía sancións ou vía o que sexa. Entonces, aquí, no caso de Venezuela, que chove sobre o mollado. Que demonios se conseguiu recoñecendo aquel, recoñecemento que non corresponde á Diputación, corresponde a quen sexa, Guaidó, creo que era, non? Guaidó como presidente. Que logros se logrou para Venezuela? Que logros? Bueno, que os fondos do Banco Central resulta que os puxeron máis de Guaidó, nunca soubo máis. É todo o que se conseguiu. O povo venezolano, pois que vivían ali, nada de nada. Mire, cada povo e cada Estado ten que ir gobernando os asuntos como poida e que en Venezuela hai problemas, reconocémoslo, sin ninguna dúbida, non hai ningún problema. Ahora, andarse metendo nos asuntos internos de outro Estado normalmente dá moi mal. Por certo, que non fan o mismo, por exemplo, con Israel, ou non fan o mismo con Arabia Saudí, unha democracia consolidada, limpa, transparente, bueno, onde vamos a parar, non? A ver, hai un doble raseiro e demais. Entonces, mire, claro que ten problemas Venezuela, claro que terán que resolvelos, pero basicamente teñen que resolvelos internamente e non cunha inxerencia desde aquí, dicir, vamos a reconocer outro presidente, non sei canto sería, non sei Guaidó sigue sendo presidente ou non, xa non o sei, está reconocido ou non, perdime, creo que estaba en Madrid, agora creo que está en Miami, non sei, perdime. E agora outro presidente máis, o sea, vai ter 3 ou 4 ou 5 ou 24, según toque, según cada vez vai ter cada un. Mire, que vayan resolvendo do outro lado, que é onde hai que resolverlo, e desde logo aquí tal. O sea, ustedes queren isto levantarlle o nivel. Xa empezou o presidente na toma de posesión, que nos chamou Cámara, non sei cantas veces, esta Cámara, xa levantou o nivel, agora xa subimos, xa vamos, non sei se conseguiu a da ONU, non sei, pero andamos cerca, vamos subindo de nivel. O que pasa é que, igual ao subir tanto, igual nos escancemos de abaixo, non do que temos que facer, pero, bueno, iso é cousa súa, que teñen que gobernar, igual se escancen de gobernar, que sei, pasan pola cabeza, que sei, pois que se van perder os 3 millóns de euros pos edificios centrais, non? Porque, bueno, estamos ocupados noutras cousas, estamos ocupados en defender, non? En sustituir o Consello de Seguridade da ONU, a cousa así, e, bueno, pois é un deporte como outro calquera, de verdade. Non lle fan ningún favor, nin ao povo venezolano, nin a ninguén. Están facendo, pois, bueno, mostrando a súa ideoloxía e meténdose en asuntos internos de outro Estado, que, repito, é unha lección que a humanidade lle costou séculos aprender e parece que estamos esquecendo continuamente. Moitas grazas, señor deputado. Ten a palabra a voceira e deputada socialista Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todas de novo. Pois nada, agora xa non sei se estamos no pleno da Deputación de Pontevedra, no Parlamento Europeo, no Parlamento
do Estado, na ONU, nos organismos internacionais, porque agora nos toca falar de Venezuela. O Partido Popular tense convertido hoxe na Deputación de Pontevedra nos señores e unhas señoras que confundiron o espazo e as responsabilidades e as competencias que vostedes teñen e lles corresponden, porque non lles vou xa volver a repetir de novo que estamos desexando que vostedes presenten algunha moción que teña que ver coa provincia de Pontevedra. E, ademais, claro, preocúpame porque vostedes, que sempre se puxeron o título de partido de Estado, esquecen agora ese principio básico que ten como eixe central a política exterior, a política internacional, que, como os ves un pouco desnortados, pois ya claro que é competencia exclusiva do Goberno do Estado. E agora veñen vostedes aquí a saltarse esta cuestión, cando sempre hubo un respeto deste eido, gobernar a quen gobernase, cara á toma de decisións da política exterior española. E, polo tanto, isto é o primeiro que me sorprende. E o segundo que me sorprende é que vostedes non coñezan que a posición que ten en respeto sobre Venezuela o Goberno de España é unha posición acordada en toda Europa. España, o Goberno de España, ten a mesma posición con respecto a Venezuela que acordou toda Europa. Polo que resulta bastante ridículo que teñamos que vir aquí a debatir este tema, porque claramente non é o lugar, e vostedes ben o saben. Estanlle facendo un dano enorme á oposición venezolana. O Partido Popular de España estalle facendo un dano enorme á oposición venezolana, porque con esta posición súa non nos están axudando para nada. E máis, ata o señor Edmundo González veuse obrigado a ter que emitir un comunicado dicíndolle a vostedes, o Partido Popular, que están mentindo. Porque saliu o señor González Pons do Partido Popular facendo unhas declaracións infames e totalmente incertas, e o señor Edmundo González tuvo que salir desmentíndoas e dicindo que estaba mentindo. Por certo, o señor Edmundo González, que solicitou axuda do Goberno de España para vir aquí como asiliado, e o Goberno de España lle puso todas as facilidades o señor Edmundo González, igual que lle está poñendo todas as facilidades a todas as venezolanas e venezolanos que solicitan poder residir no noso país, porque España, este Goberno socialista de España, presidido por Pedro Sánchez, recibe cos brazos abertos a todas as venezolanas e os venezolanos que así o solicitan. E se lle están poñendo todas as facilidades. E así de claro. Pero tampouco lles fan vostedes favor ningún ás 200.000 persoas españolas que viven en Venezuela, que esperan de España e de Europa unha posición rigurosa. E non que vostedes confronten e mintan que o único que consiguen é perxudicalos. E se falamos das 50.000 venezolanas e venezolanos que viven en España, xa yo dixen antes, saben que é o que os está apoiando? O Goberno de España. Os está apoiando a todas e a todos. O único que lles deben a vostedes, as venezolanas e os venezolanos, é o ruído e o fango, igual que, por desgracia, lle deben o resto de españolas e españolas. E contra isto estamos nós, que a nós sí nos preocupa Venezuela. Por iso demandamos, igual que o resto de Europa, igual que o resto dos organismos internacionais, que se presenten as actas, que podamos ter datos para poder tomar as decisións que se teñen que tomar. Porque lles recordo, igual que fixo o señor Mosquera, que xa se declarou, que España se declarou no seu momento a Guaidó como presidente lexítimo de Venezuela. E dígame iso, que reflexión tivo? Que resultado tivo facer iso? Teremos que aprender dos erros do pasado, porque saben que é o que están reclamando as venezolanas e os venezolanos? Que haxa unha transición tranquila e sen violencia cara a unha democracia plena, a través de acordos e de diálogos. Justamente queren o contrario que vostedes están provocando, que é confrontación, que é mentira. Que, como lles decía, esta señora Edmundo tuvo que salir desmentindos e dicindo que vostedes están utilizando o povo venezolano para intentar desgastar a Pedro Sánchez e o Goberno de España. É lamentable que utilicen vostedes tamén este tema. Moitas gracias. Grazas, señora diputada.
Ten a palabra de novo o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, don Jorge Cubela. Sí, bueno, eu, en fin, o Bloque vou dicir que está mantendo unha posición coherente co que fai en todos os sitios con respecto a este tema, co que pensa moralmente sobre este tema e, polo tanto, pois, coa doble vara de medir a uns sitios e a outros. Eu que non vou a cuestionar os estatutos da Unión do Pobo Galego, principal forza política que comanda de comandante o BNG, que se define como separatista e leninista, sin valorar o rancio que iso me parece, pois non vai a sacarme dunha sorpresa na que non cohabito. Porque, por exemplo, a líder do seu partido político, eu non sei se é un partido ou unha asamblea de partidos, porque eso ainda non o teño moi claro. Empezou o día escribindo en Twitter cando morreu Hugo Chávez, unha persoa denostada pola comunidade internacional, unha persoa que levou a Venezuela aos límites sectarios de Estado fallido, de crisis económica e humanitaria terrible, dixo isto Ana Pontón: empezo o día cunha triste noticia, a morte de Hugo Chávez. Agardo que o pobo venezolano siga o camiño iniciado. Ata sempre, comandante. Para ser antimilitaristas, o de comandante lle queda magnífico. O PSOE depende de como se desperte pola mañán. Aquí a señora Iglesias casi me bota unha bronca por traer esta moción, como se non fora lexítimo facelo, como se España e Venezuela non pertenceran á mesma comunidade histórica. Claro, non sentímonos españoles. Vostedes ainda non se definen se son unitarios, autonomistas, federalistas ou confederais, ou o poder polo poder, que é o que están demostrando. Felipe González tiña o claro, o Congreso de Suresnes tiña o claro, pero vostedes, claro, depende do día, porque Pedro Sánchez di unha cousa o martes e o mércoles di o contrario, según escoita Meloni, o xoves dixo que non iba a facer isto e o venres nos despertamos cunha proposición de lei pactada con todos os independentistas do Estado. Eu quero lles preguntar por que se abstiveron na votación do Parlamento de Galicia. No Parlamento de Galicia esta moción o Partido Socialista de Besteiro abstívose. Claro, non se atreven a levar a contraria ao todopoderoso líder. Non vai a ser que monte unha xestora no PSDG-PSOE de Galicia como vai intentar facer en Aragón e en Castela-A Mancha. Porque, claro, el pensamiento único es a lo que vamos, convertirnos en Venezuela e en Argentina en España. Aquí está un señor que é abogado, que non pode vivir no seu país e que cree que en España se vive moito mellor e que hai máis liberdade. Eso non pasa en Venezuela. Os empresarios do meu concello que tiveron que escapar de Venezuela están aquí vendo como as súas empresas se están arruinando, mentres vostedes, non sei cantos son, no Parlamento de Galicia son 9 e aquí creo que son outros 9. Na Diputación se rin deles. Esa é a diferencia. E por iso imos a instar todas as manifestacións públicas e todas as mocións que podamos presentar en corporacións, asambleas e parlamentos para defender a democracia no pobo de Venezuela, mentres vostedes se siguen rindo. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra, se así o desexan, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, o deputado don César Mosquera. Só unha pregunta. Os saharauis non sei se son do ámbito cultural e tal, hispano, non o sei. Venezuela sí, os saharauis creo que tamén, pero parece que non. Mire, a parte de preguntas, repito de antes, se quere entender. Viva Cartagena. Ten a palabra ahora a voceira e deputada Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Mire, señor Cubela, eu só lle dixen antes, e é que este Partido Socialista, Goberno de España, acolle cos brazos abertos a todas e a todos os venezolanos que veñen ao noso país. Pídolles, de verdad, que teñan vostedes sensatez. Pídolles que deixen de facer realmente o ridículo e que deixen de empregar calquera excusa
para intentar danar o goberno de España, e moitos menos as venezolanas e os venezolanos, que non teñen por que estar nesta guerra que vostedes teñen aberta e encarnizada contra Pedro Sánchez e contra o goberno de España. Porque, miren, se fora pola súa política de inmigración, se aplicáramos as súas políticas migratorias que acordan conxuntamente cos seus socios da ultradereita de Vox e coa súa ideoloxía, o pobo venezolano non podería entrar en España. Porque lles recordo cal é a súa política migratoria. Lles recordo que o mes pasado, ou fai 2 meses, trouxemos a este pleno unha moción do Partido Socialista para que a Deputación de Pontevedra acolleran menores africanos que chegan ás costas do noso país e vostedes votaron en contra. Esa é a política migratoria do Partido Popular. Fronte a esa política migratoria, o Partido Socialista téndelle a man a todas aquelas persoas que por distintas necesidades que están ocorrendo nos seus países de orixe solicitan asilo e entrada no noso país. Esas son as políticas migratorias do Partido Socialista do Goberno de España. Esas son as políticas socialistas. Por eso, señor Edmundo González, o líder da oposición venezolana, puido entrar no noso país. Por iso, o Goberno de España puso todos os medios e facilitou todo para que o señor Edmundo González puidese entrar no noso país e fora recibido polo presidente do Goberno, con todo o apoio do Goberno de España. Esa é a diferencia entre o Partido Socialista e o Partido Popular. Así que, fronte ao que vostedes fan, nos imos seguir con a nosa folla de ruta, que é a mesma que a de Europa e os organismos internacionais. Imos seguir intentando que se poida alcanzar un acordo que permita alcanzar unha democracia plena en Venezuela. Esa é a folla de ruta do Partido Socialista, cunha visión xeopolítica estratégica e falando con todos os axentes, tanto europeos como internacionais. Porque saben quen está tendo unha posición máis valente en todo o mundo sobre o que acontece en Venezuela? O presidente de Chile, Boric, o presidente de Brasil, Lula, ou o presidente de Colombia, Petro. Vaya rematando. E, polo tanto, por son favor. os líderes progresistas de América os que están tendo tamén unha posición moi valente, moi clara, en demandar unha democracia real e plena en Venezuela, igual que fai o goberno de España. Moitas grazas. Ten o último... vamos a proceder á votación deste punto de orde número 8, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular sobre a situación política de Venezuela. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada pola maioría do Grupo do Partido Popular. Pasamos ao punto número 9 do orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do PSDG-PSOE para exixir á Xunta de Galicia que aumente os importes relativos na participación do Fondo de Cooperación Local cos concellos. Ten a palabra o deputado Paco Ferreira. Moi bons días, presidente. Grazas. Sería un bon momento que comenzara vostede dándome a palabra e pedindo disculpas por meterse da miña vida privada como fixo do último pleno. Pero, bueno, non esperaba menos de vostede e máis, non esperaba nin que me mirara para a cara cando estou falando, como agora mesmo está facendo. Como me vai sobrar tempo para a moción, o silencio tamén axuda a facer política. Ben, hoxe a verdade é que estamos asombrados, non? Eu estaba en este pleno e en algún momento pensei que estaba en outro foro. Como decía outro día o señor Mosquera ou Ana Laura, parece que estamos da ONU, parece que estamos do Parlamento Europeo, non o sei. A verdade é que me alegro moito de traer esta moción aquí hoxe, porque, de alguna maneira, o que facemos é baixamos os pés á terra e falamos dos problemas que teñen os concellos desta provincia e os concellos galegos. Bueno, non fai falla que mencione o artigo 2 do texto refundido das facendas locales,
donde dice que as entidades locales están integradas basicamente por os ingresos procedentes do seu patrimonio e de outros recursos, entre eles os tributos propios clasificados en tasas, contribucións especiais ou impostos ou recargas exigibles sobre os impostos das comunidades autónomas e outras entidades locales, etc. Eso xa o saben vostedes ben. Dende hai anos, tamén o saben, a situación económica dos concellos galegos é moi comprometida. Xo falamos aquí no pleno pasado. Moitos destes municipios aseguran estar chegando a unha situación límite e urxe unha reforma do sistema de financiamento actual que lles permita aumentar os seus ingresos e poder facer fronte ás súas obrigas. O aumento do gasto público dos concellos, motivado, entre outras cousas, por a xestión dos servicios públicos, o aumento do gasto social, o aumento do gasto corrente, sobre todo o gasto provocado pola asunción de moitas competencias impropias que temos que nos acadar, fan que os concellos véxanse esquilmados dos seus orzamentos. O aumento do SAF, o SOGAMA, etc. Só falamos aquí. Ano tras ano os concellos ven como aumentan os seus gastos, pero son incapaces de aumentar os seus ingresos, o que provoca un desequilibrio orzamentario que necesita ser compensado, sendo a única posibilidade de competencia municipal a subida dos impostos, cousas que non queremos moitas veces, unha medida que supón, desde logo, un gravamen para os seus vencillos. Dende hai anos, o Goberno de España, consciente da necesidade de aumentar o financiamento dos concellos de toda España, fixo un esforzo por consignar dos seus orzamentos maiores cantidades en forma de transferencias aos concellos e ás comunidades autónomas. En concreto, do ano 24 aumentaron as transferencias do Estado ás comunidades autónomas e concellos para a xestión dos servicios que estos prestan. Este ano as comunidades autónomas recibirán case un 15% máis de ingresos por parte do Estado que o ano anterior, mentre que os concellos verán aumentadas as súas transferencias en máis de un 22%. Pola contra, o financiamento do Goberno galego realiza aos seus concellos para o ano 2024, igual que sempre, a través do seu fondo de cooperación, que sigue totalmente parado, inmóvil, desde o ano 2010. E isto, a verdade, o que ven a decir é que se o Goberno de España, consciente da situación que temos, incrementalle un 15% ás comunidades autónomas e un 22% aos concellos, o que nos vimos a pedir é que a Xunta de Galiza, de alguna maneira, a través dese fondo de cooperación local e non dos fondos adicionales, que son totalmente individualistas, partidistas, arbitrarios, o que teñen que facer é aumentar o fondo para todos os concellos dunha maneira igualitaria. De aí, de exixir da Xunta de Galicia que asuma as súas responsabilidades como goberno autonómico e aumente as cantidades asignadas aos concellos galegos mediante o Fondo de Cooperación Local, como método de financiamento municipal, ao igual que o está a facer o Goberno de España nos últimos anos. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, señor deputado. Ten a palabra don Jorge Cubela, do Grupo Provincial do Partido Popular. Agora, bueno, eu, de alcalde, como me dixo unha vez vostede, os problemas dos que podemos falar aquí, neste foro, entre os varios e varias alcaldes e alcaldesas que estamos presentes, van a ser comuns. Pero este é un debate manido co debate anterior da financiación das comunidades autónomas. É unha cadea. Se o Estado non mellora o financiamento da Comunidade Autónoma de Galicia, non quedan clara cales van a ser as financiacións cos que imos a contar por parte de competencias e de servicios que a partes iguais o Estado e a Xunta deben asumir, aquí hai unha balanza que non se equilibra. Hai un tema que son ingresos e gastos, cumprimento de estabilidade, intentar non dar inestabilidade. Vostede sabe, e eu sei, que nós nos nosos concellos
non cubrimos os costes mínimos dos servicios, non repercutimos aos veciños, á veciñanza, o coste real polos servicios. Moi poucos concellos en Galicia, imos a facer un debate claro e conciso sobre isto, repercuten os estudios de costes o seu resultado nas tasas e nos impostos municipais aos veciños. Polo tanto, dependemos, non abordando unha política fiscal, unha política impositiva dura contra os nosos veciños, de elementos externos, que é o que se está planteando con esta moción tamén. Eu vou analizar un pouquiño polo miúdo a mesma. Dende o ano 2010, cando se creou a Xunta, levaba destinados aos concellos galegos este dato preto de 134 millóns de euros e case 3.000 proxectos beneficiados. Vou obviar o de 3.000 proxectos beneficiados. Vou dicir 134 millóns de euros neste fondo. Nos anos 2010 e 2011 mantívose a mesma polo uso de fondos extraordinarios das arcas autonómicas, pese á crise que se estaba vivindo nese momento, non só por parte das familias, da parte privada, senón das institucións e de todo o sector público. No ano 12, incrementouse en 2,3 millóns de euros, dende os 138. No ano 13, a Xunta achegou ás arcas municipais galegas 113 millóns do Fondo de Cooperación Locais, ademais de 11,5 millóns do Fondo de Compensación Ambiental proveniente do canon eólico de recente creación. No ano 15, avanzando un pouco, a Xunta chegou ás arcas municipais galegas un total de 114 millóns de euros do Fondo de Cooperación Local e máis de 8 millóns do canon eólico, dando estabilidade así ás transferencias que se executaban a través deste fondo aos concellos. E así, ano tras ano, o Goberno galego foi incrementando o Fondo de Cooperación Local ata chegar aos 152 millóns de euros. Para este ano, un 6% máis que no ano 2023. A suma do Fondo de Cooperación Local e o resto das axudas que a Xunta tamén destina ás entidades locais vai superar para este exercicio 602 millóns de euros. 602 millóns de euros só neste 2024. Imos recordar tamén algunhas das cuestións que poderían mellorar este financiamento se outras partes, e non as vou a citar para non cabrealos, cumpriran as súas responsabilidades de financiación. Primeiro, a non modificación actual do sistema de financiación local que está conxelado. O incumprimento dese ente que non quero nombrar, da súa obriga de cofinanciar nun 50%, como saben que é así, a dependencia, acumulando unha débeda de máis de 2.500 millóns de euros a nosa terra. Aprobar unhas normas estatais que supoñan obrigas inasumibles para os concellos, sen cartos e sen axudas necesarias para a protección dos dereitos e o benestar dos animais ou a lei de residuos. Temos que recordar que a Xunta non é unha diputación. A Xunta financia a educación pública. A Xunta financia a sanidade pública. A Xunta está a financiar a gratuidade das escolas infantís de 0 a 3 anos. A Xunta está poñendo a súa parte na dependencia. En definitiva, volvendo ao debate manido que tiveron vostedes antes coa miña compañeira María Ramallo, podíamos trasladar ese mismo debate aos resultados da cadea de arriba a baixo para o que están solicitando. Eu intento facer no mellor dos tonos para tratar de equilibrar o día e a xornada. Como vostedes din, isto é unha diputación e, polo tanto, temos que analizar todas as cousas e todas as casuísticas. E por iso, a diputación, cos recursos e os esforzos que quere facer de cara aos concellos, elevou na súa primeira medida o plan máis provincia. Moitas grazas, señor deputado. Ten a palabra o deputado socialista, don Paco Ferreira. Gracias, señor presidente. Vou a dirixirme a vostede porque ten a última palabra para que despois me poida contestar. Bueno, todo isto que está dicindo o seu voceiro, dende logo, mire, dende logo non ten sentido. Todos os que estamos aquí e somos alcaldes sabemos do que falamos. Antes falaba incluso a alcaldesa de Marín, María Ramallo, estaba defendendo unha moción, pero do fondo estaba nos dando a razón implícitamente do que todos entendíamos o que é o municipalismo e o que ten que ser o municipalismo.
todos sabemos e todos demandamos o mesmo. Demandamos máis axudas, demandamos máis colaboración das administracións ulteriores. Demandamos, ademais, que cubran e que cumplan cas obrigacións que teñen encomendadas as comunidades autónomas e outras administracións que non as teñen o Concello, desde logo. Antes falaba o señor voceiro de que teñen as escolas infantiles financiadas ao 100%. Tampouco é así, porque nós pomos unha parte importante, unha parte importante os concellos, unha parte importante. Falaba da educación. Oye, a educación é unha competencia da comunidade autónoma. Se non a queren, vayan a Madrid, entreguen ya a Pedro Sánchez e xa miraremos. Ou senón que nos transfieran a nós, pero pediron as comunidades autónomas teñen unhas competencias propias de acordo á Constitución española otorgadas. Por lo tanto, que queremos nós? Queremos desprendernos das obrigas que estamos levando a cabo sin ter por qué. Queremos un SAF financiado ao 100%. Queremos os colexios educativos arreglados e non totalmente desfeitos como están. Queremos, ademais, unha política distinta de transportes. Queremos chegar ca auga en alta de outra maneira. Queremos ter axudas en saneamiento. Queremos ter as parroquias ben. E, desde logo, a Diputación de Pontevedra, non fai falta que lles diga eu, naceron xustamente para descentralizar o poder central de Madrid e axudar aos concellos, e sobre todo aos concellos máis pequenos. E a Diputación de Pontevedra está para traballar para os concellos e axudar aos concellos. Non está para gastar 5 millóns de euros, entre outras cousas, en comprar inmuebles, que se son repartidos en 61 concellos, nos tocaría bastante a nós. A Diputación de Pontevedra ten unha función moi clara, é axudar os concellos, asesorar os concellos e traballar para os veciños desta provincia, non para comprar edificios, non para meterse da vida de Abel Caballero e facerlle conciertos alí, etc., etc. Pois o que teñen que facer é baixar ao terreno, abandonar a Cámara esa de Bruselas e da ONU, empezar a patear as provincias, perdón, a patear os concellos e a mirar como teñen a situación das estradas, das cunetas, etc., etc. Mais axuda, máis municipalismo, señor presidente, máis municipalismo. Vostede se debe a unha cousa, que é axudarnos a todos os concellos e que os nosos veciños vivan mellor. E cada concello que asuma as súas competencias, desde logo sí, pero as nosas non son xustamente nin o SAF, nin a educación, nin a sanidade, etc., etc. Estámola facendo nós prácticamente todo. E miro para os alcaldes que están aí, que son do Partido Popular, pero teñen exactamente o mesmo problema que ten un alcalde socialista, que é darlle servicio aos seus veciños, telos contentos, facer da política unha ferramenta útil para que vivan mellor e que cada un asuma as súas competencias. E se hai que pedirlle cartos a Pedro Sánchez, eu serei o primeiro en pedirlle. Teñano por seguro, Pero tamén, neste caso, o que hai que dicirlle á Xunta de Galicia é que se o Goberno lle subiu 15%, polo menos que nos suba a noso 15%. E remato. Moi ben, moitas grazas, señor deputado. Ten a palabra o voceiro e deputado do Grupo Provincial do Partido Popular, don Jorge Cubela. Sí, por facer 3 comentarios casi por alusións. O que é sorpresivo, señor Ferreira, e fagamos todos autocrítica, pero vostedes tamén, é que a súa postura de exixencia ao goberno galego cambia completamente cando a reclamación hai que facerlle ao goberno central, onde aí gardan un mutismo absoluto. Un mutismo absoluto, vale? Eu podo facer autocrítica coa parte que me corresponde ou nos corresponda, pero vostedes debena facer. Cando toca falar dos intereses dos concellos galegos, aí gardan un mutismo absoluto. E mire, nós non temos que reclamarlle cartos a Pedro Sánchez, porque non son de Pedro Sánchez, son dos impostos de todos os españois. Oxalá o Estado, cando transfire as entidades locais aos concellos a liquidación do PIE do ano 22, en pleno ano 24, finalizándose o ano 24, o fixera moito antes, porque eu este ano puiden incorporar, porque fixen tarde os orzamentos, na elaboración do documento, no estado de ingresos,
esa liquidación, pero é unha liquidación do ano 22. Non se pode presumir de que o Estado estea liquidando con toda a maquinaria administrativa que ten a liquidación do ano 22 rematándose o ano 24. Entón, este debate é moito máis complexo, moito máis completo do que podemos abordar aquí vostede e eu cos nosos datos e cos datos e o tempo que temos dispoñibles. Aquí hai unha FEGAN, hai unha FEN, o noso partido está representado, o seu tamén, que fagan as funcións que teñen que facer. A Xunta de Galicia, a Comunidade Autónoma, indistintamente do partido político que o goberne, non está tendo de arriba a baixo a capacidade de ingresos que está xerando o Estado. Vimos dunha crise económica, cunha suba dos precios terrible, tremenda. Nunca o Estado recaudou tanto. Iso non se está materializando. Polo tanto, fagamos autocrítica, fagan vostedes autocrítica no que eu chamo ese mutismo cando se sinten con poderío para reclamarlle á Comunidade Autónoma e ao seu goberno a mellora da financiación local. Pero tamén sexan efectivos e claros cando lles toque facelo ao seu partido e ao seu goberno. Miren, nun pleno anterior, non sei se fora o Bloque ou o Partido Socialista, dicían que a Xunta reculaba no tema de Sogama e que o anuncio do presidente da Xunta se atribuía á presión dos alcaldes do Partido Popular. E eu lles dixen que o noso partido si nos escoita, si se senta con nós, porque temos canles internas, mesas internas, comisións e comités internos onde se nos escoita. E, por sorte, os alcaldes temos moito apoio do Partido Popular na Xunta de Galicia para mellorar as situacións dos galegos e das galegas. Eu non sei se o Partido Socialista o ten. Non o vou a analizar nin a dicir o que me parece, porque podería tomalo como unha falta de respeto e non quero neste debate, porque me parece moi serio de cara ao que se está falando. Pero temos que contextualizar este debate, que é manido co anterior. A división territorial e a división administrativa na que se organiza España é amplia e complexa e, polo tanto, a cadena de factores e de vectores de ida e volta vai de arriba a baixo neste caso. Estado, comunidades autónomas e entidades locais, divididas entre os gobernos das provincias e os gobernos dos concellos. E, polo tanto, imos a debater aquí todas as veces que fagan falta sobre este tema, quen o fai mellor, quen o fai peor, quen dá máis e quen dá menos. Pero todos, vostedes na súa bancada e nós na nosa, fagamos autocrítica e xestión política cando poidamos. Reclamar aos nosos que se mellore a situación de todos. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra de novo o deputado don Paco Ferreira. O debate di vostede que é complexo, pero porque sexa complexo non temos por que renunciar a él. Este é o debate crucial puramente do municipalismo e desta Diputación, que é conseguir que a vida dos veciños dos nosos concellos sexa mellor, desprenderse das cargas que non temos obrigación de cumplir e que cada quen aguante do seu. E lle vou dicir, o SAF recai sobre os concellos, non é competencia nosa. O canon da auga non é competencia nosa. Sogama non é nosa. Educación, incendios, os CINS, todo eso son competencias exclusivas de outros organismos que nos endosan a nós e nos machacan, señor Cubela, señor presidente, que vamos a quiebra os concellos. Déixense de política de alturas, de tanto parlamentarismo, e falemos máis dos problemas dos veciños, que ao final non somos capaces de cadrar os orzamentos. E este debate hai que pôr encima da mesa, pero xa, e hai que falar de municipalismo. E eu espero que algún día os alcaldes tomen en serio isto e se subleven ante quen sexa, porque senón nos queda moi pouco do cargo, xa os digo, porque os concellos vamos a ter que pechar. E a Diputación de Pontevedra, o primeiro que ten que facer é estar ao carón dos alcaldes e das alcaldesas desta provincia, dos veciños e das veciñas desta provincia, pero de unha maneira firme e contundente. E da FEGAN, exactamente igual. E calquera que me coñeza a min e testigos hai, sabe que eu grito da FEGAN tamén.
E protesto por isto, porque a FEGAN estamos moitos alcaldes e moitas alcaldesas ali representando a 313 concellos de Galicia. E se hai que pelexar, temos que pelexar. E se non é mellor non estar ali. Porque, ao final, foros e chiringos temos un montón, pero ganas de pelexar, pouca. E, de logo, eu vou a dar a cara, e o noso partido vai a dar a cara para defender os intereses dos veciños desta provincia. Teño claro. Moi ben, moitas grazas eu por pechar o turno de intervención do que me corresponde. Grazas. Perdón. Nada, manifestaba que me corresponde pechar o turno de intervención, algo que está perfectamente regulada, como tal vou facer uso, e se antes, cando intervín no apartado referente ao Teatro Cine Fraga, en comparativa cos edificios López Mora, que era un caso similar, pois agora o fago nesta moción e apelando tamén á coherencia. Señor deputado Paco Ferreira, usted pois incorporouse fai pouco, pero como deputado me refiro, pero non sei a que responde esta preocupación pola financiación dos concellos por parte do Grupo Socialista. E digo isto porque, cando houbo que votar as bases do plan máis provincia, o plan de obras máis ambicioso da Diputación, donde este goberno, en 100 días, incrementouno nunha cuantía superior ao anterior goberno do PSOE e do Bloque, o Partido Socialista sabe que votou en contra. En contra. Por lo tanto, non entendo ese repentino preocupación polo financiamento para os concellos. E logo, cando veu o plan extraordinario de infraestructuras deportivas, na modificación de crédito, o Partido Socialista non votou a favor. Benvidos a que se poda abrir unha nova actitude por parte do Grupo Socialista provincial de cara a todas aqueles plans e que fagamos a disposición dos concellos. Alégrome que xa nos anticipen de xeito tácito pois o seu voto a favor. Dito isto, procedemos á votación do grupo do número 9, do punto número 9 da orde do día, que é a moción do Grupo Provincial do PSDG-PSOE para exixir á Xunta de Galicia que aumente os importes relativos na participación do Fondo de Cooperación Local cos concellos. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada pola maioría de 14 votos. Non habendo asuntos fora da orde do día, pasamos á parte de información e control, donde o número 11 é dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de agosto de 2024, número 12, dar conta das resolucións presidenciais, e número 13, rogos e preguntas. Non sei se hai algunha pregunta, algún rogo para efectuar. Pois non habendo... Perdón. Ten a palabra o deputado socialista don Gregorio Agís. Sí, gracias, presidente. Eu teño un rogo no sentido de que esta semana nos enteramos de que supostamente se remite un convenio ao Concello de Pazos e resulta que a noticia da Diputación di que non se quixo firmar o convenio, se lle reprocha precisamente ese feito de que non firmaran o convenio. Logo nos enteramos que resulta que a Diputación de Pontevedra remite o pliego de expropiación correspondente ao Concello de Pazos de Borbén con algunhas fincas que pertencen ao Concello de Redondela. Evidentemente, como todos sabemos, é imposible porque é irregular, porque é ilegal e, ademais, non pode ser. Evidentemente, os servizos técnicos xurídicos do Concello de Pazos de Borbén informan que iso non é viable e, polo tanto, non se firma ese convenio. Entón, exiximos que despois de tanto tempo... Cal é a pregunta?
é un rogo. Exiximos que despois de tanto tempo ese proxecto que leva tempo parado, que pasou xa máis de ano e medio desde a aprobación, que se remita o pliego correcto ao Concello de Pazos de expropiación, que a parte correspondiente de expropiación que lle corresponde ao Concello de Redondela se lle remita ao Concello de Redondela, que non ten ningún problema en asumir a parte correspondiente da expropiación que pertence ao Concello de Redondela. E que resolvan este asunto dunha vez, porque a verdade é que non sei que pasa co EP 2702, pero é verdadeiramente lamentable as demoras e o que está tardando coa conseguinte perigo para os peatóns dunha estrada que está nun estado claramente lamentable. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Eu, pois, unha vez que me permiten a ocasión, aproveito para saudar a César Alarcón, o que é o representante do colectivo de... Vale, moitas grazas. E tamén aproveito para saudar precisamente os veciños de Pazos de Borbén, porque entendo a súa demanda, especialmente nunha semana onde pasou algo inaudito nesta Diputación, no que a asinaturas de convenios con concellos se refire. Nós xa nos extrañaba moito o que estaba pasando, porque no momento no que se remite un convenio a un concello, hai unha axilidade media desde os 3 días, os 20 días ou os 2 meses. E temos exemplos recentes, como pode ser, xa non digo concellos que se poden interpretar que son do PP, non, estou-me a referir a Cangas. Pero é que en Pazos de Borbén fai 5 meses que mandamos un borrador de convenio, como mandamos absolutamente a todos os concellos. E que nos atopamos? Déixeme... Perdón, teño a palabra. Que nos atopamos? Que esta semana... A ver, silencio, por favor. Nos atopamos con algo inaudito. Esta semana chega un escrito do Concello cun informe desfavorable a iso. Por iso que eu entendo a súa preocupación, pero eu, a ver se entre todos facemos e logramos que o Concello entre en razón e resolva esa parte donde xa se lle deron tamén as fórmulas todas, porque, mirade, o tempo corre. O tempo corre. Así que, por eso, a efectos dese rogo, e vostede, señor diputado, que foi antes de infraestructuras, sabe como vai isto perfectamente. Por lo tanto, eu xa digo, eu agradezco e lles pido que nos boten tamén unha man, porque nós, a primeira fase da carretera de Pazos de Borbén, queremos que sexa unha realidade. Temos 1 millón de euros disponible, pero tamén entendan que se o Concello non fai os seus deberes, nós, de cara a final de ano, ese 1 millón de euros, se non vai para Pazos de Borbén, ten que ir para outro Concello. Non vamos a castigar outro Concello. Polo tanto, non sei se hai algún rogo ou pregunta. Ten a palabra... Silencio, por favor. Ten a palabra o deputado Paco Ferreira. Ten a palabra o deputado Paco Ferreira. Grazas. Pero se estamos totalmente de acordo. Mire, estamos totalmente de acordo. Eu pídolles
Pídolles, por favor, que nos boten unha man para que o Concello faga a súa parte. Moitas grazas. Eu insisto, confío entre todos, que entre todos fagamos entrar en razón ao Concello. Moitas grazas. Vale, máis rogos. Ten un rogo o deputado Paco Ferreira. Unha pregunta, presidente. Quería saber cando nos van a chamar para asinar o convenio de mellora da estrada coñecida como a Estrada de Clemente, pero que atende á nomenclatura de EP 2108. Grazas. No Concello de... Estrada de Clemente. Ya, bueno, tanto detalle, non? Ben, algunha cuestión máis que haxa que formular? Nada, pois, moitísimas grazas pola asistencia.